Os concelleiros Alberto Ubiña e Demetrio Gómez presentaron esta mañá o proxecto para a primeira instalación do Complexo Deportivo de Salcedo. Facíano acompañados de membros do Consello Parroquial, que participou activamente na súa elaboración. Eu creo que esta é a gran idea de non facer solamente unhas instalacións para que vayan ali, como podía ser un campo de fútbol, senón complementalo con outro tipo de elementos que fagan posible que toda a veciñanza e os cidadáns que queiran ir ali pois poden disfrutar dos distintos elementos independentemente do que máis lle guste. E logo tamén facer posible que a natureza pois se respete. O campo de fútbol de herba sintética adáptase ás características naturais do terreo, que foi un dos requisitos dos comuneiros á hora de ceder o espazo para a súa construción. Que é un campo de fútbol que se adapta perfectamente ás características naturais do terreo. Naturais, entre comillas, porque este terreo foi modificado, restituíuse a unha determinada configuración e a esa é a que nos adaptamos. O campo queda dentro desa vaguada que é formada por uns terrapléns e o edificio serve, esa estrutura que vedes polos lados, serve para pechalo. Terá as dimensións exixidas pola FIFA para competicións internacionais e disporá de bancada, 4 vestiarios, almacén e cantina. Tamén contará cunha sala de usos múltiples para facer actividades relacionadas ca natureza por petición da comunidade de Montes, que solicitou ademais un espazo para bicicletas, con almacén e equipamento para limpeza e pequenas reparacións. Esta estancia xorde do acordo co Clube de Ciclista Farto. O campo disporá dun depósito para a recollida de augas pluviais que se empregarán no rego do campo, seguindo os parámetros de sustentabilidade. Custará 1,1 millóns de euros e podería comezarse a construir no vindeiro ano, despois de ser revisado o proxecto polos servizos técnicos do Concello e unha vez realizado o proceso de contratación. O presidente da Comunidade de Montes de Salcedo destacou que co acordo conseguido co Ministerio de Defensa sobre o uso do terreo comunal, todos resultaron beneficiados. Pasamos de ter un monte totalmente abandonado, destrozado por as maniobras militares, a pasar a ser un espacio de lecer e de disfrute dos veciños. E, por outra banda, tamén temos que dicir que os militares agora mesmo están nunha situación moito máis cómoda porque os elementos para as maniobras militares foron feitos con outro tipo de criterio, teñen unha aldea gana moito mellor feita, teñen un campo de tiro coberto e protegido. O complexo, que se completará no futuro con outras instalacións como pistas de BMX e atletismo, pretende ser referencia na comarca. Queremos crear con este centro deportivo un centro deportivo de referencia na comarca e é así, e ademais pensamos que vai a selo porque xa chegamos a este proceso cunha bagaxe aprendida nos campos de fútbol que fomos facendo ao longo e ancho de todo o concello. Ademais, a Comunidade de Montes ten prevista para principios de ano a construción dunhas cabanas neolíticas que acollerán actividades divulgativas para os máis cativos.